12 menos 25 do mediodía. Estamos neste xoves 30 de outubro na véspera do Samaín, esa antiga festa celta que marcaba a fin do verán e o principio do inverno, que pois unha noite que segundo a tradición os espíritus cruzaban dende o mundo dos mortos ata o mundo dos vivos. Galicia mantén vivo este espírito. En Santiago de Compostela, pois cada vez máis barrios decorados, cada vez máis iniciativas aquí na nosa cidade, e unha delas é a que leva a cabo a Asociación Cultural Cidade Bella, da que forman parte 6 pubs da nosa cidade que quixeron pois facer unha ruta especial de Samaín para que todas e todos pois gocemos mañá e pasado dunhas noites terroríficamente divertidas. E para falar de todo iso, pois temos aquí nos nosos estudios a Gustavo Freire, que é o responsable do Café Bar Camalea, que é unha dos establecementos participantes nesta ruta, na que tamén están a Gramola, o Paf Atlántico, Borriquita de Belén, Xuntanza e Momo, pois que unen forzas pois para encher de música, disfraces, cinema, de un montón de cousas que nos vai desvelar Gustavo aquí en Radio Líder Santiago. Que tal? Moi bo día, Gustavo. Bo día, que tal? Como estamos? Bueno, pois aquí estamos, un día un tanto gris, parece que se abre a fiestra do máis alá. Totalmente, a verdade é que o tempo parece que tamén está a poñer do seu carón pois para esta noite terrorífica que chega mañá o Samaín aquí a Santiago de Compostela, que, como dicía, pois 6 establecementos que formades parte da Asociación Cultural Cidade Bella, unides as vosas forzas e facedes unha iniciativa que é a ruta de Samaín. Contame. Pois somos 6 locais de hostelería da Zona Bella e pertencentes á Cidade Bella, pero non os únicos, porque en Cidade Bella somos como 15 establecementos de hostelería. Neste caso, o Samaín, esta ruta que propoñemos dende Cidade Bella, a conformamos a Gramola, a Borriquita de Belén, Paf Atlántico, o Xuntanza, o carismático Momo e noso Camalea. Por que Samaín? Bueno, pois é unha festa que duns anos para cá está tendo moito protagonismo na xente de Santiago, pois co tema dos disfraces, a xente gustalle moito disfrazarse, e curiosamente pois o Samaín, que se vive en toda Galicia sin que teña máis protagonismo nun sitio ou noutro, como pode ser no Carnaval, que ten máis protagonismo pois a zona de Ourense ou a zona do Ulla, outras zonas tamén. Pois a xente, parece que en Carnaval a xente se xunta toda nestes espazos máis propios do Carnaval, e no Samaín pois vívese por igual. E iso sucede que en Santiago pois a xente non escapa de Santiago e quédase, disfrázase moitísimo máis que no Carnaval, ou polo menos eso é o que está a acontecer estes últimos anos. Moito máis que no Entroido, sí? Bueno, polo menos aquí en Santiago nos que regentamos os locais de hostelería, pois vemos que a xente pois disfrázase máis, entra disfrazada no local moito máis en Samaín que en Carnaval. Pois, xa che digo, quizáis esa porque en Carnaval pois se escapan a disfrazarse a estas zonas que parece que son as propias do Carnaval, e non, o Carnaval vives en toda Galicia debería ser vivir en toda Galicia por igual, ou donde aún lle pete, claro. Pero sí que resulta que está sendo así. Entonces, pois quisemos unirnos a esta corriente e celebrar esta ruta por estes locais, propoñendo propostas para disfrute nos locais. Se queres te comento un pouquiño. Vamos comezar con onde vai partir esa ruta, que penso que é na Gramola, non? Sí,
Bueno, a ruta non ten nin principio nin fin, simplemente é un fío conductor para que cada un a disfrute por suposto, no horario de cada un dos locais. Pois sí, cada un pode empezar onde lle pete, pois se empezamos na Gramola, pois podemos ter unha foliada de difuntos a partir das 8 da noite, que agora xa é noite. Sí, a verdade é que sí, dende o cambio xa é noite. Bueno, pois podemos seguir polo Camalea, donde no Camalea imos ter o que lle chamamos Noite de Mortas, onde imos ter unha ruleta, onde propoñemos un xogo aos convidados que queran vir, unha ruleta que, bueno, eso, propón un xogo para voltar do máis alá. A ver, contame isto, como vai ser esta ruleta? Bueno, nos propoñemos unha serie de... Non podo desvelar moito porque temos que manter algo de sorpresa. Claro. Porque hai xogos onde ti podes incluso podes irte gratis a consumición, podes ter que pagar unha prenda, podes levarte un regaliño, bueno, hai diversas, unha ruleta da fortuna. Unha ruleta na que se pode tocar pois calquera cousa. E a partir de que hora será? No Camalea a partir das 10 propoñemos este xogo. Despois estamos xa os máis nocturnos, como pode ser o Atlántico, o Momo ou Xuntanza, incluso que bueno, que aí propoñemos pois unha festa de disfrute, sin máis, con disfraces. Aí o que máis resalta nestes locais son o ir disfrazados e disfrutar das festas temáticas. Por exemplo, no Paf Atlántico teñen unha festa de difuntos e habrá concurso de disfraces tamén. Eso o sábado. O domingo, pois tamén temos un altar de mortos, disfrutar da festa, e que neste caso a temática do sábado no Paf Atlántico vai ser festa mexicana, que xa sabes que en México son moi da cultura da morte. Sí. E no Momo pois tamén se proponen unha noite temática de película, donde propoñen disfraces tamén, haberá pois sorteos para os disfrazados, os característicos flocos de millo do Momo. E na Xuntanza pois haberá tamén algún regaliño para os disfrazados. En todos podemos disfrutar de, bueno, o que ven sendo habitual, uns bons tragos, unha boa música e unha boa compañía, claro. Algúns deles mencionabas que están 2 días, que son mañá, venres 31 de outubro e o sábado 1 de novembro. Sí, home, os 2 días vai haber festa en estes locais e sobre todo nos outros locais da sociedade, da asociación, perdón. Estaba pensando ya... Bueno, o caso é que se propón o venres como día forte, bueno, porque entendemos que é o propio da noite de difuntos. Claro. O Samaín... O día máis terrorífico. Sí, o día que dá máis medo. Sí. Despois está, pois, obviamente, o Samaín que corresponde con toda esta... Se queres se vive hoxe, vamos. Na casa podemos facer unha comida terrorífica e disfrutala en compañía. Estes días imagino que están pois sendo días de moitos preparativos nestes 6 establecementos, moita decoración, moito traballo detrás, verdade? Sí, bueno, sempre que propós unha festa temática como é o Samaín, pois sempre hai que decorar, atrezar os locais, buscar o disfraz que queres poñerte. Bueno, dá un poquinho máis de traballo extra, pero bueno, o que máis traballo dá é recoller moitas veces. Porque a colocación e o atrezo todo faz con a ilusión, non? Da festa. Despois recoller xa é máis complicado, pero faz igual con gusto. E xa tes preparado ti o teu disfrace? Teño preparado o meu disfraz. Podemos dicir, dar algunha pista ou... Bueno, si te gusta Queen,
o grupo musical, pois aí vai unha pista importante. Bueno, pois aí vai unha pista importante de como podedes ver pois a Gustavo Freire, que é responsable do Café Ver Camalea, que participa nesta iniciativa, nesta ruta de Samaín, que organizada pola Asociación Cultural Cidade Bella, que agrupa a establecementos hostaleiros da cidade Bella, e que xa leva traballando aquí en Santiago de Compostela esta asociación xa 38 anos. 38 anos, sí. A asociación creouse en 1987, bueno, pois un pouco para ser asente dinamizador da Compostela, da zona bella de Compostela. Bueno, pois ser eso, asente dinamizador e con unha clara proposta cultural para estes locais da zona bella, que é o que máis nos interesa, aparte de, bueno, de ser pois un canalizador das relacións humanas, non? Somos a primeira aplicación de citas, pois, se quere, os locais. Chorradas aparte, perdón. Sí, gustanos ver a sociedade como eso, un ente dinamizador da cultura na zona bella. Para os composteláns propios e adoptivos, que cada vez hai máis. Como se leva isto de traballar colaborativamente entre os locais que conformades a Asociación Cultural Cidade Bella? Bueno, pois moitas veces hai que poñer puntos en común, moitas veces hai pensamentos distintos, pero bueno, como en calquera asociación, non? Pois coa palabra e coas ideas clariñas pouco a pouco. Sí que é certo que, bueno, sendo todos locais de hostelería, temos moi claro cal é a dirección que debemos tomar como locais hostaleiros e como asociación dinamizadora, xa che digo, da cultura, prevalecendo sempre a convivencia cos veciños e propoñendo actividade non só hosteleira como si cultural, que, bueno, como ves, incidimos bastante neso. Sí, como se falabas da convivencia cos veciños e veciñas de Santiago, como se procura manter ese equilibrio entre festa e o descanso veciñal tamén? Bueno, eso, cada un ten que saber como ten que organizarse na súa casa, pero como asociación o que nos propoñemos é que bueno, cumprir escrupulosamente as normas de propostas a actividade que temos cada un, bueno, o resto trasladando os clientes, que son realmente os que nos teñen que axudar a nos a ter unha convivencia pacífica, tranquila e vecinal. Cantos locais formades parte da Asociación Cultural Cidade Bella? Somos 15 locais. 15 locais que traballan arreo e que están detrás tamén do feito a man. Do feito a man, sí. O feito a man é como o principal hito da asociación. O feito a man é un festival de música que se fai no verão, concretamente en agosto, de grande éxito. Naceu nun momento en que, bueno, facía falta dinamizar a zona bella no verão, que naquel tempo pois quedaba desierto. Agora xa non fai falta dinamizalo, pero sí que nos gusta reivindicarnos con esta festa, para reivindicar un pouco o compostelanismo, se se quere, non? Que a asociación non deixa de ser un ente que fai cidade. Bueno, con ese espírito nace tamén esta ruta de Samaín, porque creemos necesario que facernos reivindicarnos de algún xeito tamén, non só no verão co feito a man, sino durante o inverno, con este tipo de actuacións do Samaín, pois máis adiante supoño que tamén reivindicaremos a Noite Boa, bueno,
o Nadal, que son festas de concordia tamén e de reencontro, que tamén gustanos que, bueno, ser partícipes desos, sobre todo esos reencontros. Máis iniciativas que prepara a Asociación Cultural Cidade Bella, aínda que pois Gus non nos quere desvelar todavía nada do que están a preparar para máis adiante. O que sí é certo é que mañá comeza esa ruta de Samaín por eses 6 locales que forman parte da Asociación Cultural Cidade Bella, que temos a Gramola, Camalea, Borriquita de Belén, Paz Atlántico, Xuntanza e Momo, pois que unen as súas forzas para facernos pasar unhas noites, a de mañá e a de pasado, terroríficamente divertidas. Gus, que lle queres dicir a todos os nosos ointes para animarlos a que se acheguen, participen nesta ruta de Samaín? Os micrófonos son teus. Bueno, pois a animar a todos a disfrutar destas festas, recién proclamadas festas de Samaín. Que levan moitos anos de historia, Sí, que levan moitísimos anos de historia. Bueno, nada, reivindicarvos a vos, que sodes os que polos que traballamos, nada, que disfrutedes con moito medo. Con moito medo. Pois moitísimas gracias, Gus, por achegarnos esta ruta da Asociación Cultural Cidade Bella, e que agardamos que de seguro que sí, que vai ser todo un éxito. Vale, moitísimas gracias a ti, Sara, e a vos por este escaparate. Graciñas, Gus.